Moitas gracias. A honra é para nós estar hoxe convosco aquí por múltiples razóns. Nós exercimos de docentes durante cerca de 40 anos e, ademais da docencia, exercimos de cantores desde hai casi 50 anos. E pertencemos a unha xeración en que cando queríamos decir algo, facíamoslo tamén cantando. Tivemos a sorte de estar nun grupo que foi moi coñecido, chamábase Fuxan os Ventos. Ese grupo fundámoslo nós, precisamente. Cando o grupo empezou a ter outros derroteiros, deixamos aquel grupo e fixemos outro máis contundente, máis peleón, por dicilo de algún xeito. Fixemos o grupo Aquenya, nel seguimos, estamos 10 persoas, e temos o oficio de cantor, é un oficio que obriga a cantar a verdade, a contar a verdade. O oficio de cantor a nós permitiunos coñecer a moita xente da lingua e da literatura. Eu podería vos falar de Ángel Foli, de Uxío Novoneira, de Xosé María Díaz Castro, de Manuel María, que se celebra este ano. Manuel María era da nosa matria, nós somos chairegos, somos da terra chá de Lugo, como era Manuel María. Eu coñecino desde neno, era amigo do Jaime de Bullas, que era amigo do meu pai, e entón a meu pai regaloulle en tempos un libro que se chamaba Terra Chá, un dos primeiros que escribiu, cando ainda empezaba a namorar a Saleta, a súa muller, hoxe viúva del. Manuel María a nós nunca nos adoctrinou. Contounos moitas cousas, pero non nos pretendía meter na súa idea. Quería que nos despertáramos a moitas cousas. Unha delas é esta que vos imos decir cantando. El decía e defendía, así como Ángel Fole defendía a idea de que os contos son para contar, nin siquiera para ler ou para escribir. Os contos son para contar. E antes de que se perdan, convén escribilos, evidentemente, pero os contos contados non teñen nada que ver cos contos lidos nin relatados. Hoxe imos vos presentar non só a Manuel María, senón a moitos autores que tivemos a sorte de coñecer. A moita sorte de coñecer. Tanto así que tivemos unha amizade fonda con eles. Pero Manuel María, volvendo, decíanos sempre, que ademais dos libros, que son moi bons para aprender, na vida apréndese camiñando, andando, pero tamén no contacto da xente. Cando alguén che dá a súa mão, parece unha estupidez, unha tontería, unha cousa pequena, ou che dá unha aperta. Non. Non vos equivoquedes. O que dá e o que recibe entregan unha información que aínda hoxe non está debidamente avaliada. Déchesme a túa man e brotou na miña unha flor vermella con 5 pétalos de pel. E así di a canción que as cousas materiais non son importantes, que o importante é saberse. E di así: déchesme a túa man e brotou na miña unha flor vermella con 5 pétalos de pel. Entregueime a ti para chegar ao máis fondo de min, porque na túa felicidade encontro sempre a miña. Para que o porvir nos chame, compre que nazan flores a cada instante, para que 1000 recentos enchan o aire.
máis nación. Cada dor compartida nin máis patria, ca fratria solidaria. Deámonos a man para que nazan flores multicolores a eito, como presaxio vital de abril antes do marzo. Irmáns, para que o porvir nos chame, compre que nazan flores a cada instante, para que mil recendo enchan o aire. Moitas gracias, é un verdadeiro placer estar aquí. Levamos un mes e pico percorrendo centros facendo isto. Somos conscientes da distancia que hai entre vos e nós, ou entre nós e vos. É unha distancia generacional. O país que nós vivimos cando tiñamos os vosos anos era distinto do que é hoxe. Pero os soños son os mesmos, os soños que ten a xente, os 18, 19 anos, ou os soños que conserva durante o resto da súa vida son os mesmos, e ás veces tradúcense en poesía, que é o que fan os poetas van soñar, falando, utilizando palabras, e utilizando soños vos, mediocres ou malos. Por eso non queremos circunscribirnos a Manuel, sino dar un paseo pola poesía deste país, a poesía que fala de nós para nós, que é do que se trata, intentando evitar que suceda o do museo que fala o vídeo, durísimamente, pero ten un pouso de razón. O que pasa é que hai outras forzas que impiden que se faga ese museo, que son os nosos xenes, o noso ADN. Nós, cando tiñamos 17, 16 anos, 18, 20, o noso soño pasaba por unha guitarra e unhas cancións. Nós somos dunha xeneración de cancións, porque nos foi negado un montón de cousas máis na nosa xuventude. Eu recuperei, para contarvos, unha das anécdotas da miña vida, que entrar nun coche da policía por ir cunha moza ás 9 do día, ás 9 da noite, pero era día, collida polo brazo, polo ombro. Por escándalo público, isto xa é impensable, pero daquela era pensable e era realidade. Ás veces pensamos, non sabemos como fomos capaces de vivir esa época sin liberdade ninguna, na que esa época e ese mundo obligounos a intentar rabuñar liberdades, non? Espacios pequenos de liberdade. Dentro deses espacios pequenos está a nosa procedencia. Nós éramos da aldea. E houve un momento en que decidimos decilo públicamente, decir claramente que éramos da aldea. Sí, que pasa? A moita honra e a moito orgullo. E entón salimos defendendo eso que éramos, a nosa maneira de falar, que se nos notaba ás leguas, que tiñamos unha fala distinta da que se falaba por parte de certas clases sociales señoritingas daquela. Ou dicindo claramente que éramos unha xente de navalla no peto, e que con esa navalla construíamos todos os nosos soños. Os nosos soños consistían nun carro de vacas feitos cunha carola de nabo, nós que somos da maior base naval do mundo, que é a Terra Chá, onde máis nabos se sementan. E coas carolas de nabos no inverno facíamos carros das vacas, como os dos nosos veciños ou dos nosos pais. Ou cunha casca de piñeiro facías unha barca que navegaba por aqueles ríos sin fin que eran os regos dos prados de rega. E levábanos a mares impresionantes e a aventuras descoñecidas. Ou como o rapaz desta canción, que é un poema de Manuel María, que fai coa súa navalla un aradiño de pau. É unha canción que foi cantada por moitos dos vosos pais e por moita xente, que ainda hoxe se canta. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau.
echa bella de unha rella furadora, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella. Ten orelleira rabela tan lumida e rematada, que namora mirar prela, que namora mirar prela, que namora mirar prela. O meu arado é tan feito que pode incluso esfender. Labradiosa barbeito, labradiosa barbeito, labradiosa barbeito. Teño xa que dar de estreno o meu arado arador, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno. E non sei onde de ir, buscalos pois que preciso, buscalos pois para xunguir, buscalos pois para xunguir, buscalos pois para xunguir. Labrado da miña mão, fixe coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Volvendo a Manuel un pouco para que saibades del, unha distancia curta das persoas, eso que vos decía eu do contacto, de saberse, que é un verbo que indica moito, aunque ven como un verbo normal nos dicionarios. O de saberse é un pouco apropiarse dos demais, e ser apropiados polos demais. O Manuel María era unha persoa que agora empezan a dulcificar, cando nomean pois personaxe das letras galegas, etcétera, etcétera. Non sei por que extrañas circunstancias dulcifícase ás persoas. Manuel María era unha persoa entrañable, era bo amigo, era íntegro, cousa difícil de atopar. Un home con unha memoria e unha formación incrible, pero ao mesmo tempo eu teño estado en mesas redondas con ele, en lugares hostís, en donde tiñamos que falar tanto el como eu, e dir con un certo medo. Eu era máis novo que ele, lóxicamente, e dicía, ai Manuel, aquí vais nos caer o muro enriba e tal. Dixo, nós decimos o que teñamos que decir. A educación é fundamental. Non te preocupes, vou eu antes e abro o camiño. E ele salía con toda, porque ademais tiña unha presencia, unha elegancia natural, e dicía absolutamente todo o que tiña que dicir. Non calaba nada. Sí, señor, a educación era prioritaria. Manuel María, que intentan dulcificar hoxe, que, bueno, no cadro dos poemas e dos relatos que fixo, pois realmente describiu unha paisaxe xeográfica, física, pois estupenda, pero tamén describiu unha paisaxe humana como do vídeo este que vimos aquí. Houve un momento en que fixe unha obra de teatro que, mirade, aínda se estrenou hai 2 anos. A lúa vai encuberta, a obra de teatro que pertence a este texto, que vos imos cantar, estrenouse hai 2 anos. Mirade a importancia que lle deron. Nela hai un texto que escribiu para cambiar unha palabra. Aqueles que, despois da guerra, marcharon ao monte escapados e fuxidos porque os perseguían, pois a nós, cando éramos nenos, decíannos que eran bandoleros, asaltadores de camiños, ladróns, que andaban no monte. Que mentira nos contaron. Puf! Aqueles que escaparon ao monte foron os que dixeron que non a que nos usurparan o dereito de ser pobo e de ser nación, o dereito democrático dun goberno que estaba establecido. E Manuel fixo este poema únicamente para cambiar aquela denominación. Non eran traidores, non, nin asaltadores de camiños, eran guerrilleiros da patria. E este poema, que hoxe cantaremos nós, porque os que salen a cantar hoxe a Manuel pois cantan outras cousas moito máis doces. Este fixo Manuel adrede únicamente para que se chamara polo nome persoas, moitas delas aínda nas cunetas dos camiños. Titúlase así, Guerrilleiro.
guerrilleiro da patria asovallada, famenta de verdade de vasoira. A tua palabra anuncia mañas loiras e colleitas de luz na madrugada. Ti tiñas primaveiras lembradoiras e na vida fixeches dunha espada pra loitar pola patria camarada, que silencio sentí nas corredoiras. Unha terra de nós era o teu norte, un pobo traballador ledo e varil. Unha conciencia viva, alerta e forte, e abatiu-te unha bala cega e vil. E nós que choramos a tua morte, empuñaremos tamén o teu fusil, pra loitar pola patria camarada, que silencio sentí nas corredoiras. Guerrilleiro da patria asovallada, famenta de verdade de vasoira. A tua palabra anuncia mañas loiras e colleitas de luz na madrugada. Bueno, como vedes, tentamos andar por riba dunha realidade que moitas veces non se anda, como vos decía Mero, non? Por qué? Porque pretendemos que non existan esas carencias que existiron nas nosas xeneracións, nas xeneracións pasadas. Porque, entre outras cousas, queremos que se restabeleza a imaxe deste país que é outra da que nos dan oficialmente. E explícome. Como vos abondaba Mero, este país hasta que acabou a Segunda Guerra Mundial e se convenceron os resistentes do interior que non había nada que facer porque as potencias aliadas, democráticas, abandonaban os povos de España a súa sorte nas maus do fascismo franquista, suavizado aparentemente. Aquí existiron agrupacións guerrilleiras fortísimas que estaban esperando a que os nazis e os fascistas italianos fosen vencidos para restaurar unha democracia no Estado español, non? E, por ende, en Portugal tamén. Por eso ven esa canción a conto, igual que veñen moitas outras. Igual que ven esta. Evidentemente, en Europa hai países, curiosamente, sempre en periferia como a nós, ou moitas veces en periferia como a nós, como pode ser Irlanda ou Escocia, que forneceron carne de emigración durante toda a súa vida. E entonces xenera este país, cando se dá o boom da instauración do millo e da pataca como cultivos que sacan a fame, polo menos a fame de encher a barriga, e provocan que haxa menos mortalidade infantil e que haxa máis xente, pois sobra xente e hai pouca terra para traballar que está en maus de amos. Entón, a única saída é ir fora. Nestes tempos dos que fala esta canción é ultramar. As terras inhóspitas de Argentina, de Paraguai, de Uruguai, de Perú, de Chile, ou mesmo dos Estados Unidos, México. Eso crea rupturas enormes entre parellas, entre soños compartidos por un home e unha muller, que leva a que moitas veces eses soños non se cumplan prácticamente nunca. El vai a buscar a aventura de traer cartos para poder fundar unha vida de dous e morre alá, ás veces con riqueza, raras veces, e outras veces sin nada. Cantou no Rosalía, cantou no Curros, cantaron todos os nosos poetas,
e, por suposto, Neira Vilas non podía ser de outra maneira. Este poema mandouno xunto con outros 4, facían unha cousa que se chamaba andaina, hai tempo que non o mandou, cando estaba ainda en Cuba, antes de vir para aquí, e é unha canción de amor a que lle puxo música Mero, que ten a característica de que é un amor á distancia, é un amor moi galego, é moi de calquera sociedade que fornece emigrantes e que, polo tanto, fornece ruptura de soños. Que lonxe estás, canta terra entre nos dous, peno dente que te fuches, ai amor, ai amor. Cando busco nos teus ollos, vagoame o corazón, cantas cousas non pasaron. Ese ano e a mocedade pasou, pido por noites o tempo, ai amor, ai amor. Por ti agardo cada día a teigada de ilusión, ven axiña volta a min e ai amor, carta. Ai amor que lonxanía, que soidade que delor, vivir sin ti non é vida. E as palabras tintas son, quero escoitar a tua voz, ai amor, ai amor. Bueno, sería ben que a nós que nos gusta romper esquemas, que deixáramos de ser os que interpretamos e que cantedes con nós. Sí, sempre difícil, non? Non vos preocupedes, é unha canción, mirade, pois tocábase e bailábase hai 100 anos. 100 anos cantábase e bailábase esta canción en concreto. Si algún patrimonio grande temos en Galicia, ademais do material que vemos, a Catedral de Santiago, a Muralla de Lugo e moitos outros paraninfos que reclaman, que seducen a nosa visión e a nosa satisfacción tamén, ademais diso, o patrimonio inmaterial que temos é enorme. Enorme. De verdade que sí. E nós que andamos en foros internacionais de cultura tradicional sempre saímos co peito enorme, hinchado, porque a nosa cultura ten que dar e que repartir moitísimo. Nos foros centroeuropeos pensaron que nós xa estábamos mortos porque cantábamos romances de cego. Cando lles dixemos que non e que nos viramos cantar aos cegos e tocar a zanfoña e o violín e que tiñamos coplas das que vendían e que éramos quen de relatar unha historia cantada como un romance de cego,
pasmaron. Pensaban que eso pertencía á idade media. Home, nós somos vellos, pero non tanto. Realmente, a nós deunos por, desde moi novos, cando tiñamos o voso tempo, deunos por recoller cancións tradicionais. Nosa formación que temos é de contacto directo coa xente, é de aprender cancións e cantigas con eles, de cantalas con eles. Eu aprendín a tocar a pandeireta, a pandeira, con vellas dunha aldea que hoxe deben quedar, pois, 12 persoas ou así. Pero tocaban moi ben e cantaban moi ben, con elas sentindo foi como mellor aprendín. Esta é unha canción que xa digo era de bailar, mozo con moza. Si tedes contra quen tamén podedes bailar, ou seña que non vos privedes. Pero fundamentalmente queremos que cantedes, sobre todo para devolverlle a dignidade á música. A música, como a palabra, son elementos de cohesión social. Os povos que existen, que están vivos, falan e interpretan xuntos. Cantar xuntos é unha nova dimensión das relacións humanas. Aquela xente que canta xunta nun coro, ou nun orfeón, ou canta xunto como cantamos nós, ou toca nun grupo, establecen unhas relacións especiais que afondan nese vínculo afectivo que se chama amizade, e que pode chegar a ser, na súa fondura, como unha verdadeira irmandade. Esta é a canción da Rumboia. Eu acabei de recoller a última parte o señor Ramón da Jarabanxa, aquí cerca de Oroso, de Sigüeiro. O señor Ramón da Jarabanxa era un home ilustrado musicalmente, solfeaba máis cancións, decía máis voces, interpretábame o que tocaba o saxofón, o clarinete, fora director dunha banda importante, e ensinounos a última parte que nos faltaba dela, que é o que vos tedes que cantar hoxe. No grupo nós tocámola con violís, con acordeóns, e con outros instrumentos, pero xa vedes que hoxe estamos sós, entonces tedes que cantar isto. Federico Antón, marche a mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marche a mañana. Veña, Federico Antón, para La Habana. E heime de ir casar para Castro, terriña de moita leña, hei de traguer un feixiño para cando a rumbo e a veña. Anda Xuana, ardeche a Troia, vente comigo bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, que sea noite e día. Federico Antón, marche a mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marche a mañana. Federico Antón, para La Habana. Miña comadre Polonia, non vin muller como ela, os osos dallos o home, a carne come a ela. O lindo, o miña xioia, imos a Lugo bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, rumboia da miña vida. Federico Antón, marche a mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marche a mañana. Federico Antón, para La Habana. Vou vos dar a despedida, colgada da gramalleira. O que non defenda a casa, vaya deixando a lareira. Anda Xuana, ardeche a Troia, vente comigo bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, que sea noite e día. Federico Antón, Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marche a mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón,
Yo tengo a ver, cando se produce esa cousa rara que se produce en nós, bueno, prodúcese durante algúns anos, porque todo apuntaba que había que camiñar para algún lado certo, non? O jodido que despois non foi tan certo como parecía ou como pretendíamos. Cando nos estudiamos en Lugo, chegamos a Lugo para estudiar, encontrámonos con cousas tan bonitas como o poema de Miociz, Cantar de Miociz, en clases de literatura, pero ás veces danos por pensar que nós tamén temos, os nosos veciños tamén saben cousas parecidas. Dicir, cousas en galego que se remontan a tempos moi atrás, pero que aquí pasa algo, non? Entonces é cando empezas a investigar e cando empezas a proclamar que nós tamén temos. As cancións responden ás cancións e moitas cousas de literatura responden a mitos e a cuestións que se dan en case todas as culturas, non? Como, por exemplo, o tema desta canción. Esta é unha canción tradicional que se canta en toda Galicia, norte de Portugal e territorios conquistados. Digo, territorios onde non son Galicia formalmente, pero foron e son cultura galega, non? Neste caso é o caso dun matrimonio que ten o home traballa fora e está varios meses fora da casa. Pode ser canteiro, pode ser telleiro, cavaqueiro no verbo dos da ordes, ou pode ser mariñeiro. E entón a muller esta muller en concreto, ten un veciño que lle torna o medo da porta, para entendermonos, non? E entonces, unha vez que o home sale a traballar, regresa inesperadamente, neste caso porque o Pazache, que é un barco mixto de vela a vapor de fins do 19, de carga, porque o vento está en contra e queda en porto e regresa a casa, e entonces esa noite ten cita e non ten maneira de avisar o citado de que está o home na casa, máis que beliscar o meniño e cantarlle unha canción de berce, un canto de rolo, comunicándolle a nova, non? Repito que é un poema que se canta, é un tema popular que se cantaba en toda Galicia, con diferentes músicas. Esta ten unha melodía é da zona de Ribadeo e ten unha melodía medio habanera e veredes que cousa linda, non? É para que contedes tamén dentro da poesía deste país, non é que contedes tamén, sino que contedes primeiramente a poesía popular. Nós vimos dun pobo, formamos parte dun pobo de poetas, un pobo que cando tiña os seus botellós, que eran normalmente circunstancias de traballo, de fiar, de espadelar liño, de apañar as patacas, cantaban e compoñían no momento, ou utilizaban melodías e poemas que viñan de tempos moi remotos. Quen é ese que peta a ventana? Está chego o paido que chora na cama e rum rum. Quen é ese que anda no poxigo? Meu maridiño deitado comigo e rum rum. E esta noite non, queridiño, que che está na cama o pai do meniño e rum rum, meniño Demo do pata, chiva pra arriba, deu doulle o vento en proa e a casa volveu a rum rum. E esta noite non, que che está na cama o pai do conco e rum rum, meniño E se queres algo, sáleme ao camiño, que eu de maña cedo lle dir o muiño e rum rum. E
E esta noite non queridiño que che está na cama o pai do meniño. E rum rum meniño, se non o entendiches, entendelo agora que che está comigo. E o pai do que chora é rum rum. E esta noite non que che está na cama o pai do concón. E rum rum neniño, e rum rum neniño, En terra de tras os montes cantas así. Home de fora que tripas na lama, o pai do nino está na cama. Rorro, que agora non. Vai-te daí, cabeça de burro, que o pai do nino escuta tudo. Rorro, que agora non. Posiblemente se algún autor dos galegos, non sei aquí que é unha escola de repostería tamén, que tiñades que ter moi en conta, pois é Álvaro Cunqueiro. Álvaro Cunqueiro tiven a sorte de coñecelo, ele era un home enorme con moita barriga, e eu era un enano, viña de Mondoñedo, e na rúa en que eu vivía en Lugo, pois estaba o xornal de Lugo, o Progreso, e ali tiña varios amigos, estaba Ángel Foli, estaba Celestino Fernández de la Vega, estaba o mesmo director do xornal, Puro Cora, estaba tamén Trapero Pardo, que era íntimo amigo del, da mesma procedencia, tamén de Mondoñedo. Álvaro Cunqueiro foi un dos escritores máis significados e segue a ser máis significados da literatura galega. Non só en relatos, porque foi o millor relator que tuvo este país, o millor en canto a relatar, a decir como é o mundo rural, tanto é así que escribiu libros sobre os menciñeiros, por exemplo, que é unha disciplina na que nós nos metemos recollendo, e el, acertadísimamente, cambiou os nomes para non dar nomes de quen eran os protagonistas, pero o que di cumpre fielmente todas as recollas que eu teño de cultura tradicional. Pero fielmente. Por riba, Cunqueiro tuvo a maiores unha vantaxe, que foi que en Mondoñedo naceu, en Mondoñedo existiu a escola poética máis importante do século XIX e do século XX. Mirade, moita xente iba a Mondoñedo, o seminario, non iban para ser curas, sino para estudar, porque era o único sitio que tiñan. Dalí, bueno, daquela escola poética podo vos citar desde Leiras Pulpeiro, a Noriega Varela, Aquilino Iglesia Alvariño, Díaz Castro, que celebramos hai 2 anos nas letras galegas, e así. Cunqueiro non iba ao seminario, pero aprendía, cando baixaban eles, aprendía nunha barbería que había no centro de Mondoñedo que se chamaba o Pallarego. No Pallarego era, pois, o círculo social e político de toda a comarca. Ali iban as xentes máis ilustradas, Lences Altar, o outro que era cura, que non me acordo agora o nome, bueno, un que era crego, xa maior, e crearon un caldo de cultivo excepcional para a nosa cultura, dos máis relevantes. Tanto así que se creou un xénero poético que se chama o naturalismo poético, da evidencia daquilo no que non caemos e que resulta que é tan sinxelo, e Cunqueiro bebeu dela. Cunqueiro, ademais de beber dela, era un gran comedor e un gran bebedor. Por dicilo en breve, comía e bebía a Dios. Sí, porque era... Os amigos sabían del. Conta Ángel Foli que nunha ocasión quedaron a comer ali en Lugo, hai a beira do río a Tolda de Castilla, que se chama, e ali había a casa Concha.
Ali na Cansa Concha era moi sonada porque vendían troitas moi ricas. Quedaran para comer Ángel Folli, Celestino Fernández de la Vega e Trapero Pardo, con el. Pero el, Cunqueiro, chegou un cacho antes, meteuse un cacho antes, chegou media hora antes ou así. Conta, porque que non conta é Folli, que cando chegaron levaba comidas 15 troitas. O señor que se aplicou ben, non? Ben, sentaron os outros á mesa e dice, e o cabrón asistiunos a todas. É dicir, que comeu por riba todas as que comeron os outros. Vos imaginade o que é iso, porque debía levar no lombo 30 troitas, que non é unha coña. 30 troitas é poderoso, é ben regado porque ademais gustaballe moito viño. Contan del moitas cousas, pero tiña unha cabeza impresionante. Eu, para darvos un exemplo, todos nós somos tolos. Todos temos unha parte de tolos, de anarquistas, que nos perdemos aí en tolerías, imaginamos cousas. El tiña impresionante. Foi o millor, o máis surrealista autor que temos no país. Álvaro Cunqueiro un día estaba na misa e viu que diante había un home que se chamaba Antón de Leivas. E observou como no medio da misa lle medraba a orella dereita. Empezaba a medrar, e dixo, cando acabou a misa, ti tes aí un negocio, chacho. Esa orella ten que ser magnífica. Dice, pero que va, o casteño igual. Dice, que va, medrouche, pero unha cousa exagerada. Ti tes que ter algo. E achegouse e dice, e escoitábase dentro o mar do Orzán, carallo. O mar do Orzán. Bueno, desde aquelas empezaron a espallar todo aquelo, os rapaces iban gratis a escoitar o mar na orella dereita de Antón de Leivas. Os grandes pagaban. Tanto así que fixo unha noiva, que de tanto achegarse gustoulle. Enamoraron. Contan, fixádevos que un día estando no Pallarego, pola noite, pois resulta que estaban afeitando a Antón de Leivas. E nesto, claro, era de noite, marchouse a luz, e dixo, entón temos que parar aquí, e quedas a medio afeitar, que non hai outra. E dixo, que non ven a luz, e dixo, que chega aí. Sentiu chegar a corriente. Mira ti. Bueno, todas estas cousas que son tolas, pode pensalas calquera persoa tola, como somos todos, pero escribilas é moi complicado. Poñelo nun libro e deixalo que trascenda, como fixo el, eso é exageradamente, é como cando facedes un pastel, bueno, que ten na cima o cumio dos sabores, e que é unha fibra pequeniña. Eso é dificilísimo de facer. Cunqueiro fixo así de veces. Imaginou mundos. Bueno, si ledes Álvaro Cunqueiro, perdedesvos en tolemias. Preciosas. Polo tanto, era un autor tolo e sabio. Deulle por facer poesía, se rompeu tamén os moldes da poesía. Na poesía tanto é así que cando se pasou de rosca, empezou a escribir como se estuvera hai 500 anos, o que se chaman poesía o neotrovadorismo. É dicir, empezou a escribir como se el fose un personaxe da Idade Media. E fixo poemas preciosos, preciosos. Imos vos cantar un que só ten como finalidade falarvos de Cunqueiro, dicirvos o tolo sabio que era, e que montedes na dorna que el describe, e que vos deixedes ir na cima da auga, sin darlle siquera aos remos nin a nada, deixarvos navegar por unha dorna. Señor, ai alba da rosa beilar, poñereille veliga un ventiño no mar. Vai e ven que o meu amor ten, adorna vai e ven que o meu amor ten. Poñereille unha frauta máis un rei señor, unha longa soidade coma do mar maior. Vai e ven que o meu amor ten, adorna vai e ven que o meu amor
chegada poñerei un galán por pastor das mareas co seu remo na man. Adorna vai e ven que o meu amor ten, adorna vai e ven que o meu amor ten. Poñereille unha gaita no bico da ría, unha ave laneira no medio do día. Adorna vai e ven que o meu amor ten, Adorna vai e ven que o meu amor ten. Non vos dixen que podedes ler a Cunqueiro, porque escribiu tamén da arte culinaria. Te detino porque eu creo que inventou pratos. Algúns dos pratos que relata, que conta, eu creo que son produto da súa imaginación. Non teñen por que estar mal, pero como era tan fantasioso, é posible que navegara fantasías tamén. Era tan fantasioso que unha vez vendeu os negrillos da plaza da Constitución de Lugo a un paisano que pasaba por ali. É dicir, árbores públicas dun xardín público. É dicir, era tremendo. Aquí. A ver, nos contamos as historias según as vivimos nós, evidentemente. Fomos mestres de primaria, despois mero pasou por secundaria, durante 40 anos, non? No tocante ao do galego, pois empezamos a dar clases en galego moi cedo, cando ainda vivía don Francisco, el inundador. E bueno, con algún que outro risco, non? Aí non vamos meternos, pero sí que fomos vendo como nos tomaron o pelo. E como nos tomaron o pelo as xentes que están radicalmente en contra do galego, aínda que algúns deles o falen. A nosa realidade é que desde pequenos se nos dicía na escola que fala ben, non? Habla bien. Eu recordo que preguntaba o maestro, decía, a ver, el perro todos ladra, la gallina cacarea, e el burro, pues, algúns sabíamos que rebuznaba, pero a maior parte dicía hornea, non? Se horneas tú, que xa se metían contigo, ti non sabías por que che viña aquela bronca, non? Porque realmente ti o que estabas facendo era falar unha fala ancestral que falaban os teus veciños, os teus avós, os teus pais, que falaba o mundo no que ti vivías. Chegou eso que lle chaman democracia, e que, bueno, pareceu que había un consenso de que o galego tiña que costounos, Dios lle axuda, que o galego entrase nas escolas, non? Cando pensamos que xa máis ou menos, bueno, estaba aí, por unha lei tal, chegaron estes hai 8 anos e reventaron, non? Sacaron un decreto que nos molestou moito, porque hai dúas maneiras de matar un idioma, deixalo que morra el solo, que era o que estaba facendo don Manuel Fraga e sus secuaces, e matalo á forza, que é o que están facendo estes, non? Isto materializouse nun decreto que se chamou o decreto do trilingüismo e que tivo, pois, a única ventaxa de facer salir esta canción, non? Si é que vale para algo. Esta canción chamase Aquí, e é unha canción que o único que pretende é situarnos na realidade, e a realidade é que nós levamos aquí moito tempo. Hai moitos séculos que vivimos aquí, estamos aquí e seguiremos aquí. E non van poder co idioma, porque, entre outras cousas, levámoslo dentro. Eu creo que algo que se recupera aos 30, aos 40, aos 50 anos, pero que se acaba recuperando porque volves ás túas raíces e están nos nosos xenes. De todas maneiras, é preciso dicirles eso, que a súa loita é inútil, porque os paxaros de aquí cantan de maneira que nos entendemos. Os regatos de aquí murmuran en galego. As pedras, cando falan en galego. As follas, cando caen no outono, caen
dunha maneira especial, caen para nós. Entón, este é o idioma natural de nós. Sería unha estupidez decir en calquera país o que aquí non podemos decir, que os galegos impoñemos o galego no país dos galegos. É unha contradición tan absurda que non ten xeito. De todas maneiras, nunca eso foi así. Nunca os galegos impuxemos nada, por desgracia. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí, neste sen norte, con esta fala e este ser, con este eterno escurecer, con esta noite. Vimos do fondo devagar, sen intención de renunciar ás madrugadas, e seguiremos por aquí, eternamente por aquí, fato de mentes alugadas. Pois procuramos unha luz, a nosa historia é esa luz que non se apaga, a luz de ser chegando a ser un camiñar de pobo e fe en alborada. E arredaremos dunha vez o voso noxo, o voso fel que nos desnorta, o voso odio cara a nós, odio tamén de vos pra vos, guerra de idiotas. A matria clama corazón en liberdade na razón do sufrimento. Vos reclamades per vivir no privilexio de exixir sometemento. Nada vos queda por facer, a vosa teima fai crecer a nosa loita. Sempre volvemos renacer, sempre xurdimos outra vez tras 1000 derrotas. E aquí estaremos ao final en pé de matria comunal, coa luz a porta, con esa luz que nos negou tanta mentira que borrou a nosa historia. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí. Bueno, pois daquelas imos cerrar con unha persoa que a min presentou unha Manuel María. Un día volvíamos de outro concerto e facíanlle unha homenaxe a Xosé María Díaz Castro. Eu sabía que era un autor chairego, que era dali, pero non o coñecía porque vivía en Madrid, botaba casi todo o ano alá, viña de Brao. E bueno, houve un momento en que lle fixeron unha homenaxe, nos viñamos de outra actuación, paramos ali, e lembro que me dixo Manuel, e tamén estaba Trapero Pardo, os dous dixeronme: mira, aquí tes un gran escritor, tes que coñecer o libro que ele escribiu, o libro de Nimbos, porque ten un poema que é fundamental. E explicaron o poema, como eu vos vou explicar agora. O poema titúlase Penélope. Penélope era a muller de Ulises. O golfo de Ulises marchou 20 anos ás guerras e tardou 20 anos en voltar. Durante eses 20 anos, para non perder a ilusión, Penélope destecía de noite o que tecía de día. Eso chamase alimentar a esperanza, non? Para ter algo en que enredar, algo que facer, para non caer nunha depresión ou nunha angustia, sempre tiña traballo. Como non había ter, de noite desfacía o que facía polo día. Pero Díaz Castro comparou iso que facía Penélope con Galiza. Cando sexades maiores acadaredes unha capacidade que se chama a da abstracción, que vos permitirá ver a distancia do tempo como cando mirade o mar.
E ás veces mirando o mar chegades a ver como é redonda a terra, vese a redondez da terra. Ese punto de vista tan lonxano permítevos ver o accidente xeográfico que nos limita, que ás veces non cremos. Bueno, pois a perspectiva, a abstracción, permítenos darnos conta que no tempo Galicia queda e sin moverse séculos. Por eso di, aran os bois e chove. De repente parece que melloramos, que todo o mundo consume, que traballa toda a xente, que hai traballo aquí, que hai actividade, que o rural se volve encher de ilusión. E de repente non sei que se produce en nós, que nos paran como un golpe nos fuciños e retrocedemos unha pila de anos. E outra vez a volver a empezar, outra vez a tecer o que destecimos de noite. Hai unha lenda, e eu con eso creo que vos lo conto, hai unha lenda moi bonita na Terra Chálide onde nós somos, que conta que onde nace o río Miño, que non é en Fonmiñá, como din os libros, menten, senón que nace no Pedregal de Irimia. A primeira fonte orixinal do río é o Pedregal de Irimia. Chámase Pedregal de Irimia porque hai uns pedrolos enormes que cobren a primeira fonte do río Miño. A lenda di que aquelas pedras non son pedras. Aquelo é unha maldición divina dunha deusa que castigou a todos os povos a penar ali as súas culpas. Haberá unha ben grande que representa Santiago, outra máis pequena que seña de Lamas da Abade. Seguramente. Ali están castigadas a penar no tempo. Pois mira, as penas que poñen as deusas son enormes. Castigaron a aquelas pedras a penar a súa culpa hasta que sexan capaces de enmendar o dano máis grande que un pobo pode facer contra si mismo. Están castigadas a que a erosión que as desfaga, a que a choiva, a que os ventos, incluso hasta que cheguen a esfarelarse de tal maneira que señan pequenas motiñas de pó que se perdan anónimas polo mundo adiante. Si non se redimen antes da culpa, do pecado que cometeron como povos, que, como povo, o peor delito que se pode facer é non quererse a si mesmo. Mentras non señamos quen de querer os alimentos que producimos, de querer a nosa lingua, de querer a nosa arte, os nosos escritores, mentras non señamos quen, penaremos ali, como Penélope. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus ollos non se move, a esperanza nos teus ollos espreguiza, aran os bois e chove. De navíos moi lonxianos se estrolla o sono mol como unha uva, Pero ti envolves en sabas de Milano e en sonos volves a escoitar a chuva. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus ollos non se move, a esperanza nos teus ollos espreguiza, aran os bois e chove. Traguerán os camiños algún día a xente que levaron Deus é o mesmo, Suco vai, suco ven Xesús María, e toda cousa de pagar seu desmo, desorballando os prados como a sono. O tempo vai de parga pastoriza, vais enterrando suco a suco outono. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, un
paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus ollos non se move, a esperanza nos teus ollos se espreguiza. Aran os bois e chove, aran os bois e chove. Moitas gracias. Estamos en